coñecer mellor a Pepe do Fieiro, a persoa que máis sabe do Monte Pindo e a súa historia. Ten 90 anos, eleva toda a vida subindo a esta montaña, pero nunca o fixera con albalea. Pepe do Fieiro, 50 anos. Albalea, 24. 50 non, 90. Ai, dixen 50. Cortamos, cortamos, porque Pepe, aunque non o parezca, ten 90 anos, é certo? Sí, sí. E vas facer a subida ao Monte Pindo comigo? É porque non. Cantas veces puideche facer xa esta subida na túa vida? Centos e miles. Entón, ti coñeces todos os segredos por aquí desta zona, non? Penso que conozco pedra por pedra. Porque ti que ves no monte? Hai xente que sobe ervas e ve toxos. Sí, o que non conoce non é máis que pedras. Pedras e ora, pois, entre as pedras, pois, moita maleza, non? Pero se levan un guía que lle explique algo, pois, nesas pedras pode se ver historia. Cantas veces sí, sí. Ano sobes ti por aquí, Pepe? Bueno, ahora non subo moitas. Este ano, por exemplo, que vai de ano, podemos decir unha docena de veces ou así. Pero 12 veces son moitas. O ano pasado sí que subiría, o ano pasado subiría máis de 100 veces. Ahora mesmo, onde estamos? Que é isto? Este é o alto da Pedra Tonel. Estamos entrando, deixando o término de Mazaricos, entrando no Monte de Pindo, que é o término de Carnota. Ah, xa estamos pasando... Estamos pasando, esta é a frontera. Esta, por exemplo, que... como se chama? Esta chamase Peña Fiel. A xente de por aquí, de na parroquia de Arcos e destes pueblos de arriba, chamabanlle o Castelo Grande, que na cima hubo un castelo coronando a montaña. Ah, nesa cima había un castelo? Un castelo. Os do Ézaro, por exemplo, chamabanlle o Petón de Xanquente. Pero hoxe está sendo conocido por Peña Fiel. Pepe, aquí está tamén a cova da Pendente. Sí. Nesa cova estuveron escondidos os escapados da Guerra Civil Española. Estuveron hasta o final da guerra aí, porque todo o Monte Pindo estaba rodeado por as Fuerzas Armadas para que non lle pasaran comida, para que eles tuveran que salir, pero a xente arreglábase para pasarlle a comida ou viñan eles de noite á casa por ela cando podían, en fin, igual non comían as súas horas, pero comeron, estuveron hasta a final da guerra. Ese pico alto que hai aí, chamámoslle a Orilluda. Despois aquel que vemos enfrente, que ten así tres picos para arriba, os Castaliños. Aquel pico alto que é en forma de prisma para arriba, chamámoslle o Palleiro da Moa de Baixo. Logo despois este outro alto, chamámoslle o Petón da Moa. E logo, aquel que hai máis á direita, chamámoslle o Palleiro da Cova Oscura. Vale, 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 ben, así abonda, pasaxe o seu exame con sobresaínte, Pepe. Dixaxe os nomes todos e sen dubidar. E ti como faz para lembrarte de todos eses nomes? Bueno, pois están gravados na mente, están gravados aí. Tantas veces que eu ven, e que se ven aí, e que repetín os nomes estes e tal, pois acórdame dos nomes de todos. Xa vos queda claro, compañeiros, a quen tedes que chamar se algún día queredes facer unha ruta por aquí, polo Monte Pindo. Porque o noso guía favorito, o mellor guía do mundo, Pepe, amosounos todo sen sequera coller un papel nin un folio. Podes estar ben contento coa túa cabeciña. A ver as pernas, se nos funcionan igual de ben, porque temos que seguir andando, despedímonos. Adiós, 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 adiós. Pois esa é unha maravilla, pasear polo Monte Pindo, imagínense, con Pepe. Non sei, con que anos tiñas a primeira vez que subiche o Monte Pindo? Sobre 7 ou 8 anos. Ahora decían de que é un bo guía para subir o monte, pero hai que estar en forma para subir o monte, porque agora non estaba contando Pepe que desde que deixo o coche, desde o sitio que chegou o coche, hasta arriba de todo, canto che leva a ti? Hora e media, o normal. Hora e media, subindo para arriba, Hora e media subindo. Un paso normal, sin, sí, sí. Sin correr. Bueno, tú andas ben, andas rápido, non? Bueno, eu procuro ir ao paso de xente tamén, non? No, pero tú andas ben. Con 90 anos, De claro, momento, sí. Debe andar rápido, dixo, procuro ir ao paso da xente, vai ir bien, Fernando. Tú velo aí con Alba, como andas? Sí, sí. Es espectacular, Estás espectacular. Moi ben, non? Bueno, sí. ¿Tú doche algo? No. Nada? No nada. Pero nada de nada? Nada. Que tío. Un fenómeno. Claro, ti subías de pequeno coas cabras, non? Coas cabras, sí. Un momento que xa non podía subir coas cabras, creo, non? Que xa non deixaron. Non deixaron. Que non deixaban subir co gando, non? Porque digamos que eso se repobou forestalmente. Ah, bueno, pero iso foi despois, Foi moito despois. Iso foi despois, foi anos despois, sí. Vale. E como recordas aquel tempo de ir coas cabras? Pois, recordo que eran tempos felices, hombre. Cando íbamos coas cabras, iba cos veciños, non? Que non me veu solo. Ajá. Eu cando empecé a ir coas cabras era sobre 7 ou 8 anos e iba con xente, cos veciños, que eran xente maior, todos eles tiñan cabras.
Entonces íbamos, estábamos, salíamos a mañán da casa, botábamos o día todo no monte, e volvíamos, regresábamos a casa a posto do sol. Caray. Entonces, a que levábamos de comer? Bueno, a veces levábamos un bocadillo, a veces non levábamos nada. Nada? Porque, nada. E non comían nada todo porque, día? Non, porque era un estorbo andar ca bolsa, pero, andar con... Pero, día, pero non tiñas fama en todo o día? Nada, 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 non nos acordábamos de comer siquera. Ostras. Comíamos a volta cando viñamos a posto do sol, claro. Era cando comíamos. Estábamos falando de cando tiña 7 ou 8 anos, cando foi a última vez que subiche ao Monte Pindo? A última vez fui o mes pasado. Porque agora hai menos rutas tamén, non vai menos xente por ali. Agora vai menos xente, cando vai máis xente é no verano, non? Claro. Pero ti estudiaxe, non? Sí. Onde estudiaxe? Sí, en Santiago. Santiago, para maestro? Sí, tei magisterio, sí. E donde estuveche de maestro? En Londres. En Londres? E eso? Como acabaxe en Londres? Sí. Bueno, empecé traballando no Ézaro, poñendo clases particulares. Ajá. E logo, o maestro nacional que había ali, que estaba enfermo, o home necesitaba axuda, estuve axudando tamén ali, e máis ao mesmo tempo facendo prácticas con ele. Pero despois eu, particularmente, preparaba nenos para o ingreso, aquele ingreso antigo que había antes, que era de 7 anos, era despois unha reválida, non? Levamos a examinar a fe ao Instituto Laboral, e outra, as nenas levabas a Corcovión, que había un colegio que non me recordo ahora que colegio era, como se chamaba, creo que non existe. Tú preparábalas para o ingreso. Para o ingreso. Vale, vale. Entón, xa, a prepararlas e para o ingreso, necesitaban saber algunha palabra de algún idioma estranxeiro. E eu, o idioma que estudiei, cando estudiei, era francés. Ajá. E resulta que aquí querían inglés. Inglés. Entón, o de inglés non sabía nada. Entón, dixen, bueno, pois para enseñar inglés teño que primeiro... Aprendelo. Aprendelo, eu. E para aprendelo, pois vou ter que ir a Inglaterra. E fuche para lá. E fun para lá. Con que edad? Con que tempo tiñas? Daquela tiña 34 anos. E en que traballabas en Inglaterra? Dabas clase? Fun... Sí, fun para Inglaterra con contrato de traballo, con contrato de cociñeiro. A miña muller... E non sabías cociñar, a miña... Nada. Nem me gustaba. Pero fui... A miña muller xa estuvera en Londres, non? Sí. Ela xa falaba o inglés. Entón, dixi, bueno, pois, vámonos a Londres, botámonos en Londres un ano ou dous ou tal, hasta que eu aprenda algo de inglés, e logo veño e continuamos co meu traballo en España, non? Sí, sí, sí. Pero foi un pouco máis de tempo, non? Pero, sí, porque... coincidiu así. Resulta que ao chegar a Londres con contrato de cociñeiro, a miña muller cociñeira e eu axudante de cociña, eu era o axudante dela. Entón, ali ela facía o traballo todo sen problema ningún. Eu prácticamente tiña todo libre. Tú non facías nada. ¿Eh? Digo así, tú non facías nada. Non facía nada. Eu iba para estudiar. Ahora xa prescribeu eso, xa non pasa. Eu iba para estudiar. Pero resulta que o hombre que nos sortía o leite, e mercancías e tal, e nos traía o leite, buscoume unhas señoras ali que viñan pasar as vacacións a Mallorca e querían saber falar inglés, falar español, escribir, leelo, non? Leer español. Traballaste dando clase de español ali. Entón, empecé dando clase de español a esas señoras que o home do leite me xuntou por ali. Pero ao final, cantos anos botaste en Londres? Ao final, botei 17 anos. Oh, carai. 17 anos sin traballar aí, estuvo, tío. No. No, no, 17 anos sin facer nada ali. No, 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 traballei. Porque o primeiro contrato que tiña de cociñeiro era de 4 anos. Tiña que estar 4 anos ali, en London Hostels, na compañía de hostels, para cumplir o contrato hasta final. Despois de cumplir o contrato, os 4 anos, daba unha libertad no país. Ajá. E despois podía xa eu dedicar... Fazer o que quixeras, claro. Claro. O que fora, non? E vendo o amor que tes co Monte Pindo, non botache de menos durante eses 17 anos a tua terra e sobre todo ese monte? E cando viña de vacación non marchaba nunca sen subir ao Monte Pindo. Claro. Pepe, que mal se come en Inglaterra,
Non, nos comíamos ben porque facíamos de comida. Ah, non te fastidia, claro, porque facía a túa muller de comer. Pero digo, os ingleses que comen esas patacas fritidas con peixe, vale todo para nada. Sí, bueno. Favas pola mañá no desayuno, que és? Ai, o desayuno comen fuerte. Comen fuerte, que como tal, comen touciño, imagínate, se comen fuerte. Claro, ti dirías que igual non traballo moito ali, que estou seguro que sí, pero carai, si traballa aquí, porque ti ainda sigue sendo guía do Monte Pindo. Nas excursións, es guía. Claro que sí. Sí. Pero ahora está retirado. Estoy jubilado. Estás jubilado, pero, jubilado sí, no, llevas 35 sí, sí, años jubilado. Pero siempre cuando haya gente que necesite guía en el Monte Pindo, basta que me avisen. Entonces, yo estoy siempre sí, preparado disponible para subir. Es que me dijo, dijo una frase antes de que entramos en el Monte, una frase terrible. Dijo, mi trabajo es salud, dijo él. Sí. Y estuve 17 años en Londres sin hacer nada. No, y no, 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 y dice más bien antes de empezar. Oye, estuve trabajando tamén nun hospital, Tamén? Estuve trabajando tamén nun hospital. Que facías? A limpieza do hospital. Ah, bueno, aí sí que traballaste. Pola noite. Aí está. ¿Eh? E non te vigilaba nadie? Pola noite, porque polo día eu dedicábame a poñer clase aos nenos españoles, que había moitos nenos españoles dormías, no? De toda España. Mira se traballou. Prácticamente dormía algo a fin de semana. Xa dormías para toda a semana? Xa dormía. Non, no, eu non fui a Londres para dormir. Xa, xa. Non, no, foi traballar e aprender inglés, señor. Pepe, vouche pedir unha cousa. Mira para esa pantalla de aí, porque... Ah, non, non, que unha chamada. Hai alguén que te quere saudar. Non, pero podes mirar para a pantalla igual. Podes mirar para a pantalla igual, pero van a escoitar. Moi boas tardes. Hola. Hola, boas tardes. Con quen falamos? Hola, señor Pepe. Hola, quen é? Non me conoce. Ada. Hombre, claro. Quen é Ada? Aquí estamos. Quen é Ada? Ada, quen é? É unha de turismo de ali do Ézaro. Ada González, claro que sí, traballa en turismo ali, pero Ada é neta adoptiva de Pepe. Sempre digo, con respecto das súas netas oficiais, por riba de todo. É como unha neta máis, non? É unha neta máis, non? Pepe, é como unha neta máis. Sí, sí. Contanos algo de Pepe, Ada. Vaya fenómeno. A ver, algo que non se saiba, porque... Vaya fenómeno, Sí, é un crack. E que amor, que amor polo monte, Sí, non, non, eu ainda comentaba así con xente de que eu tiña moita manía ao Monte Pindo pola primeira vez que subín. Non eran as condicións meteorolóxicas favorables, pero Pepe foi quen me transmitiu este amor polo Monte Pindo, esa paixón, porque é unha persoa que é capaz de impregnar no resto da xente que acompaña ese amor que lle sobra a él por este monte. Que bonito, Pepe? Nótaselle, nótaselle. Ada, e é certo que coñece o nome de cada pedra do Monte Pindo? Cada pedra, mellor con Google Maps. E é certo que incluso vos costa seguir o ritmo? Sí, eu unha vez tocoume facer o seu papel porque non pudera asistir a unha ruta. Eso de ir subindo, sí, porque aquí está esa pedra. Claro, é imposible seguir ese ritmo, ir contando cousas. Sin embargo, ele é capaz de facer todo iso. E indo por riba, entre toda a xente que xa chegou antes, mentre espera polos máis rezagados que veñen despois, contando anécdotas, chistes. O pasa que é un privilexio, Ada, poder facer esa ruta cun home de 90 anos que conoce tan ben o monte e que ama tanto o monte, ten que ser un privilexio para a xente que vai facer as rutas con él. Totalmente. Eu a todo mundo que me presenta as súas ganas de subir ao Monte Pindo, lles digo que por favor que proben e que suban con Pepe. E incluso Pepe deu o seu consentimento xa de uns aniños para darlle o seu teléfono privado a xente que está interesada en subir, porque unha, sai engañando os dous, a persoa que quere subir porque vai con namorado do Monte Pindo, e Pepe porque que quere é subir ao Monte Pindo. Porque quere subir, Pepe. Non, non, é unha maravilla. Claro, gaño todo. Si se cansan, collos Pepe o lombo e subios para arriba. Ten un problema. Ai, sí, bebe un grolo dunha clara de limón e continúa. A que bebe clara de limón? Así está, así está de ben. Si, limón un poquinho de chocolate e listo. Sí, sí, maravilla. Pois, Ada, unha aperta e grazas por darlle unha sorpresa a Pepe, que ele non sabía nada e que íbamos falar hoxe contigo. Mándalle un saludo, Ada, Pepe, que mira que che quixo dar unha sorpresa. Ai, non me ve, non? Non, non te ve, está por teléfono, está polo teléfono. Gracias, Ada. Nada, ata a próxima para subir. Xa nos veremos. Un biquiño, Ada, moitas gracias.
Biquiños, Biquiños, Graciñas. Tú vas a seguir subindo hasta toda a vida, ¿no? Seguirás subindo a monte, mientras podas. Teño pensado, o día que cumpla 100 años, tomar champán Ribadaxe da Mou. ¡Toma! Como sí, señor Pepe. Teño... Sí, sí, un aplauso para Pepe. ¡Qué sentido! Sí, señor. Mira, sí, quiere señor. Ver las torres de la catedral dentro alto de Mou. Sí, señor. Bebiendo champán. Qué clara de limón, ni que nada. Tiene champán ahí, con 100 años, sí, cuando señor. Cuando cumplimos 90, sí, sí, no. Sí, pues os 100... cuando cumplo 100, he de volver otra pues vez. Aguanta, aguanta. Sí, sí señor. Dice que a partir del 100 es todo más fácil. O sea, que no, aguantas tú al 100. Qué fenómeno. Pepe, un placer. Muchísimas gracias por gracias, visitarnos hoy. Y tengo ganas de subir o Montepindo. Debíamos ir un día a Montepindo con Pepe. Vamos con él no coche hasta donde chego coche. No, después subimos, pero le vamos algo de comida. Uno se aguanta todo el día sin comer. Vamos no coche, después sigue él. Bueno, gústame que a xente veña a Montepindo, pero gústame que veña con bajare. Non ir correndo, chegar, subir a modo, volver a marchar, e marchar, e non se entere onde que é o Montepindo. No. Xa nos collou. Xa nos collou rápido. Sí, sí, levar sí, un bocadillo. Como nos calou, Eu a veces levo, a veces non levo. Nos queremos baixar rápido beber, para comer. Sí, demás. Nos queremos baixar rápido para comer. Claro, pois pues non. O Montepindo debe irse con calma, con paciencia, e mirar, e ver o que hai, escoitar a historia, porque hai xente que vai ao Montepindo. Fue a Mova, sí, a ver, digo yo. ¿Qué viste en Mova? Nada, en Montepindo no se más que pedras. No hay más que pedras. Pero en Montepindo hay muchas cosas. Cada pedra de Montepindo tiene su historia. Oh. Lo que pasa es que hay que conocerla, claro. O pues que vaya a Montepindo y no conoce la historia de Montepindo, vaya, no me más que pedras. Sí, señor. Pues un día vamos contigo. Pero ahí hay algo más que pedras. Sí, cuando cumplas sus 100 años, vamos contigo. Sí, sí. Quedamos le va, a botella de champán le vamos a nos. Sí, vale. Oye, hacémonos cargo. Que tenemos nos ya 60 y pico. Ya, a ver si llegamos nos. Luego pasan, luego pasan. Pásala, pasa rápido. Gracias, Pepe. Gracias, Pepe. De verdad, de un placer.